A Igrexa de Oleiros acolle mañá un concerto de música antiga. O grupo Ensemble OTTR ofrecerá unha interpretación de balde como punto final ao ciclo de música antiga do Conservatorio de Ribeira. O Conservatorio Municipal de Ribeira despide dende a Igrexa de Oleiros o seu ciclo de música antiga. O grupo Ensemble OTTR ofrecerá un concerto de balde dunha modalidade musical con instrumentos anteriores ao ano 1800. Remata así o ciclo de música antiga con bons resultados no Conservatorio Municipal, onde o ensino de gaita antiga está plenamente instaurado. O ensino de gaita está focalizado non tanto en música tradicional e popular de Galicia, que adoita ser o habitual, sino nun ensino, digamos, da gaita como instrumento histórico, facendo un pouco unha recuperación de todo o repertorio que existe para instrumento dende os séculos XVI, XVII, XVIII, principalmente, e precisamente para enfatizar un pouco máis ese estudo, xa dende o ano pasado organizamos estes cursos de música antiga que o profesor é Paulo. Facemos tres encontros ao ano, un por trimestre, e é unha formación permanente que está accesible tanto para o alumnado do conservatorio como para o alumnado de fora do conservatorio. A música antiga trátase dunha modalidade que causou sensación, ademais, entre a mocidade do conservatorio. Feito, incluso, ata podría dicir que o enganche ao instrumento é maior porque, porque conleva un reto, un obxectivo de ir mellorando cada vez máis, require unha técnica específica, un estudio máis, digamos, forte, non? Entonces, nese sentido, sí que o alumnado non ten ningún problema, ao contrario. E en canto a gaita como instrumento dentro dun conservatorio no que existen máis instrumentos que non son da música tradicional, digamos que ten máis sentido, porque, imagínate, nas materias de conxunto, de música de cámara, o instrumento agora aparece. O concerto de Ensemble OTTR realizarase mañá ás 7 da tarde na Igrexa de Oleiros, unha actuación musical para un público selecto, pero que será de entrada gratuita. Os instrumentos empregados contan cun gran valor, ou non poderá atopalos en calquer establecemento musical e tendo que acoder aos luthiers. Pero, ao final, ningún instrumento de certa cualidade non se compra nunha tenda de música. E logo que fai este tipo de instrumentos son luthiers, non hai máis. Aquí en Galicia en concreto, aquí en Xuño, hai que o que máis fai a min hai un luthier que xa aproveitamos, que é Xosé de Nebra. De gaita en particular non, de gaita deste tipo non, pero en Portugal hai de instrumentos moi relacionados na mesma época, de oboes barrocos, e así sí que hai, claro.